na literatura de Juan tamén hai unha serie de elementos que están sempre. Un elemento que está sempre que pode é o mar. Juan foi un marino mercante e Juan adora o mar. Cousa que máis se gustaba a Juan na vida era virse para Ares, para a casa do irmán, a estar aí a ver o mar. Eu, cando escribín sobre Juan en revistas ou en libros e por aí adiante, escribín sobre o mar na literatura de Juan. É un mar continuamente presente, pero ademais é este mar. É este mar. A inmensa maioría do mar que aparece na literatura en castelán, por suposto en castelán, a inmensa maioría refírese ao Mediterráneo, que é unha poza grande. Na literatura de Juan dadesvos conta de que é o Atlántico. En relación con ese mar está sempre as viliñas, as pequenas vilas mariñeiras. O das pequenas vilas está presente tamén cando non está o mar. Como, por exemplo, en tempos difíciles, como neses libros que son máis de interior, sempre unha vila pequena. Outra constante na obra de Juan son os vellos, pero os vellos sabios, os vellos depositarios da sabiduría da súa estilo. Os vellos que ofrecen esa sabiduría e ofrecena co sacrificio da súa propia vida. Os vellos mariñeiros que destrozan, que destruen no fin da vida a súa chalana, a súa gamela, a súa adorno na beira mar. Os vellos, outra constante de Juan, é o amor, e moi especialmente, e iso sí, e aí coincide con Goethe, o amor conxugado, o amor da parella, o amor da paixón vivida, co desexo de convertida non nunha paixón vivida, sino nunha vida apaixonante. Ese amor que está moi clariño nos vellos. É tan extraordinariamente bon escritor Juan, tan extraordinariamente bon escritor, que resulta tremendamente emocionante captar, encontrar todo o amor que hai neses dous vellos que rifan, que discuten polo cotidiano. O recoñecemento que os vellos teñen, e moi especialmente nas novelas de Juan, o que queda só é o home. En frecuencia, o que queda só ao final é o home, e aí volve a salir o amor na impotencia, na incapacidade dese home para ser só. Non para estar só, senón para ser só. Esa é outra das constantes de Juan. Outra é, vamos decir así, a loita de clases. É dicir, a presencia de dúas clases enfrentadas, pero enfrentadas no íntimo e con apariencia superficial de posible convivencia. Esa loita pode estar representada polo rico ou pode estar representada polo alcalde. Outra
constante da literatura. Juan era por redor de 100 obras cerca delas. Outra das cousas é o tremendo amor e respeto que Juan sente polos mestres. E se ledes a Juan, non explico porque lle facedes todas as que lle facedes. É realmente un respeto a autoritas, a sabiduría do mestre. O mestre, por encima de calquera outra cousa nas novelas de Juan, é sabio. Esa é outra das cousas que hai.